Non colleu a ninguén por sorpresa a nova do peche de Rianxo que levaba días cunha liña ascendente de contaxios. A día de hoxe contabilízanse 35, pero o incremento das probas realizadas nas últimas horas apunta a unha notable suba da curva. Si, neste momento está a facer moitas probas, incluso a mellor facerá un cribado, como fixeron outros concellos que tiveron que adoptar estas medidas. Entonces nada, estamos á espera. Eu sempre tratamos de ser realistas e transmitirlle á xente que sempre o hai que facer, sin histerias, pero con moita cautela, que adoptemos as medidas, porque cada un se as adopta a repercusión nos demais, porque nadie sabe. Eu sei que nadie ven aí tosendo e vendo pode telo, non é que os hai asintomáticos. Entonces, o asunto está en que cada un nos protexamos para protexer aos demais. E sigamos así, atendendo as recomendacións que fagan desde as autoridades sanitarias e nada, tranquilidade, e xa lle pasou a outros e onde sair. As novas restricións entrarán en vigor esta medianoite. Afectan especialmente a hostalería, que só poderá servir en terraza ata as 5 da tarde e coa metade do aforo, e a mobilidade interna, xa que o concello queda pechado perimetralmente. Dende o Executivo aínda están á espera de saber se o peche se limita ao termo municipal ou se determina unha área burbulla con Boiro que se atopa no mesmo nivel de restricións. Acadamos uns casos que pasan só a nivel máximo, pero, bueno, estamos ás pensas de que, non sei se, como o limítrofe que Boiro, pois tamén está nunha situación semellante, aínda que eles agora están mellorando, pois non sei se facerá unha burbulla con Boiro ou nós, porque estamos á expectativa. A pesar do pau que supón para determinados sectores, especialmente para a hostalería, dende o Executivo fan un chamamento á calma e a extremar as precaucións para reducir os contaxios e non relaxar as medidas de cara a estas datas. Non estaban traballando nas condicións, pero agora máis, porque realmente o risco aí cando nos relaxamos. E ter cuidado tamén nas reunións familiares, se non o faz ca túa burbulla de sempre. Ainda así, tens que ter moita cautela, porque desde o momento en que saes pola porta, ti non sabes con quen contactas. Ademais de incorporar a Rianxo na lista de concellos en nivel máximo de alerta, Sanidade manterá en especial vixilancia a Porto do Son, Noia e Muros, ante o significativo incremento de casos nos últimos días.